Tomamos a decisión de facer unha homenaxe xenérica ás combatentes por ser máis xusto e real, xa que son os colectivos, é o pobo que combate. E centralo nun nome concreto implica deixar de nomear moitos outros, criar mitos en función dos protagonismos e esquecer que un individuo só non conseguiría nada, que son moitas as mãos que constroen o novo mundo que procuramos. En segundo lugar, quixemos falar en feminino, en centrarnos nas mulleres, por ser tamén unha necesidade, un traballo pendente e unha condición sen a cual non hai revolución que vala. A historia da Galiza e a historia da luita de libertación da Galiza en concreto non pode seguir a silenciar as mulleres. Unha Galiza patriarcal non é unha Galiza ceibe. Sen as mulleres libres non há unha Galiza libre posível. E como o sistema impón a norma do normal masculino, vímonos na obriga de salientar a outra, a segundo sexo, que estivo na batalla como eles, que pelexou, que apoiou e que o deu todo. Se queremos mudar algo, o mínimo é facer xustiza coa nosa historia. Centrámonos ademais a celebración deste 11 de outubro nunha loita recente, de há apenas 2 décadas, para non facer do día de hoxe unha efeméride desas de reverencia ao pasado, desde a impotencia, pensando que cualquier tempo pasado foi millor. O millor, desde logo, está por vir, mas o presente é de luita. Os postulados das compañeiras máis conscientes e combativas dos 80 e 90 seguen vixentes. Hoxe, como a onte, todos os frentes son necesarios. Hoxe, a Galiza segue resistindo. Porque a opresión continúa a expolio, a destrución da terra, a exploración da clase traballadora, as agresións ao idioma e a folclorización da cultura. Continúan as humillacións e silenciamento ás mulleres, continúa a represión. Irmáns, pretendemos non claudicar. A luita continúa. Viva Galiza Ceire, socialista e feminista! Viva! Eu vou dicir unhas verbas de emoción para toda a mocidade da Galiza, en especial destas mulleres da mocidade das guerrilleiras combatentes. Estou emocionadísima porque sempre pensaba, digo, será posible que haxa unha continuidade desta loita. Eu cada día que pasaba sempre pensaba no mesmo. E cando me chamou a compañeira Sabela, ela sabe que chorei de emoción porque, digo, a loita continúa. Para que quieren aprender otro jeito de crecer, se siente para acontecer sans el lugar de sus. Obrigado, muchas gracias. Bueno, permitidme un segundo, porque aquí entre que me quedo a caña terras. O vento que